social bastante marcado. Hay otra que también me olvidaba, que también es muy importante, que es un nuevo centro de salud de Narón. A comisión do xoves pasado se fixo unha aprobación provisional do que é o plan especial dotado de 14.000 metros cuadrados de terreo para facer un ambulatorio para 50.000 persoas. Vai dotado de todas as novas tecnologías, servicios de radioloxía, ecografía, programa de atención á muller, programa de atención ao anciano, é dicir, zonas de formación, e logo leva, que tamén é importante, unha extensa área de aparcamiento. Leva en viales cerca de 100 plazas e outras 150 no que é na propia urbanización do centro de saúde. Co cual vamos a contar nunha zona que está bastante congestionada con 250 novas plazas de aparcamiento. É un centro de saúde que vai a dar atención a, pois eso, que está programado para 50.000 habitantes. Que supón para o Concello este novo centro de saúde? Unha inversión importante, porque nun acordo que firmamos coa Consellería, o Concello ten que aportar 2.700.000 euros, e o resto aportaría a Consellería, está presupuestado o total de inversión algo máis de 5.500.000 de euros, o cual creemos que é un servicio importante, necesario, e que lle vai dar máis calidad ao que é a atención primaria a nivel do Concello de Narón. Bueno, el centro de salud, ¿con qué plazos se trabaja para su finalización o su ejecución? Esta aprobación provisional se envió a Xunta semana pasada, teñen 2 meses para contestar, esperemos que nos contente con a maior brevedad posible. Tan pronto nos contesten con informe favorable dese plan especial, o levaremos ao pleno municipal para aprobación definitiva. A continuación, empezaremos as expropiacións dos terreos, ou a compra, se hai acordo entre os propietarios e o Concello, e logo, cando se inicie esa expropiación, se comunicará a Consellería para que empece coa radiación do proxecto, aunque xa ten conocimiento do proxecto, porque vai ahora a información xa no plan especial, pero que faga o proxecto xa de ejecución de obra neste ano, con intención de que a principios do ano que ven se inicie esa construcción. Me hablaba antes tamén de unha área recreativa nueva, unha zona recreativa en que consistiría. Estamos remodelando o que é a área de Pedroso, ali temos unha importante extensión de terreno, creo recordar, sobre 35.000 metros cuadrados, donde temos ubicado un camping. Vamos a arranxar un pouco o camping, porque xa se empezaba a estar pues, as parcelas de caravanas, hai que adecentar iso que é o suelo, modificar un pouco a tal. Uns xogos que había recreativos nesa mesma área, temos tamén que modificálos ou cambiálos, arranxar porque estaban un pouco estropeados. Temos ali unhas barbacoas que ahora por un novo decreto, que bueno, unha lei contra incendios que existía, pois non se poden utilizar no verano por peligro de incendio, e entón hai que facer unha pequena remodelación para que se poidan usar, que cerralas de todo para que non poidan, pois eso, ter riesgo de incendio. Entón vamos a dar un pequeno retoque a aquel área, que é unha área además moi frecuentada ahora pola xente de Narón, entón pois, queremos que a xente de Narón disfrute de áreas abertas, e con zonas de lecer que gusta visitar. Hay otro aspecto importante al que le da mucha importancia su concejalía, que me comenta que es la formación, realizar una obra dedicada a la formación. Exacto, en Aldea Nova es un centro integral de turismo rural, un parque temático, donde hay varias áreas que se utilizan ahora mismo, sobre todo para hacer campañas de educación ambiental, sobre todo con escolares. Este ano pasaron escolares de Narón máis de 3.000 por esas instalacións. Queremos complementarla con un novo edificio que vai a ser un planetario dentro do propio edificio e aulas didácticas para que ali se poidan impartir cursos de educación ambiental, pero xa non só escolares, sino personas que queiran facer cursos de calquer tipo, de distintos niveles, e para iso temos que ter unhas instalacións homologadas e que cumplan con todas as normativas. Temos áreas de recuperación temos un proxecto de recuperación de abella pequena, nesa zona por unha zona que temos ali no parque, temos unha exposición de gandeiría autóctona, temos especies arbóreas de todo tipo plantadas por ese parque, hai unha casa-museo que é unha recuperación dunha casa tradicional de aldea de máis de 100 anos, hai uns pabellóns onde hai capacidade para 50, 60 persoas. Entón, esa área queremos que sea o centro de educación ambiental de Narón.
¿Contaría con alguna subvención, aparte de la aportación lógica del concello? Este edificio está se facendo con fondos de FEDER, con no plan FEDER. Sí. Entonces, a aportación do concello, creo recordar que era sobre un 30%. O 70% aporta o plan FEDER, que son fondos europeos. Contra la guardería, ¿para cuánta, qué capacidad tendría esa guardería que... que planifican? A guardería non é un área que levo, non recordo agora exactamente, sí, pero é idéntica a que temos en Piñeiros, en capacidade, e a que hai na Gándara. Pero non che podo agora comentar as número de plazas. Pero, bueno, hai demanda, ¿no? Había moitísima demanda, había moita lista de espera. Sí. Temos agora mesmo funcionando Santa Icía, Piñeiros, a Gándara, tres, esta sería a cuarta guardería de Narón. Bueno, veo que hai moitos proxectos desde a concejalía, esperemos que estos tiempos difíciles, como comentamos, no perturben estas ideas, ¿no? Esperemos que las administraciones supramunicipales sigan con el convencimiento de que son necesarias estas obras y que ninguna se quede atrancada por culpa de inversión. Bueno, pues Manuel Ramos, concejal de Medio Ambiente y Urbanismo del Concejo de Narón, muchísimas gracias por haber estado aquí con nosotros. Gracias a vos. Y a vosotros, nada más, nos vemos el próximo día aquí en Espacio Abierto.